Moi boas, benvidos de novo ao programa A Clínica na Casa. Hoxe contamos con todos nós co Dr. Francisco Díaz Llendo Rozas. O Dr. Francisco Díaz Llendo Rozas é psiquiatra, el traballa no Hospital Universitario de Santiago e tamén traballa na Clínica Santo Domingo. Moi boas, doutor. Moi boas, Carlos. Para min é un placer estar hoxe aquí contigo. Como sabe, don Francisco, estuvemos fai pouco falando da psiquiatría. Chegamos á conclusión de que non era fácil saber moi ben o que é a psiquiatría, que era unha cousa complexa. Non é senxilo, non é senxelo a psiquiatría. Non pode serlo. Podería se nos limitásemos a dicir que a psiquiatría é a rama da medicina que se encarga do estudo da enfermedade mental e aí nos quedásemos, pero non é así. A saúde mental abarca todas as nosas vivencias psíquicas, todo o que somos como persoas. De feito, a saúde mental implica aquilo que deberíamos ser, o conxunto de capacidades que nos permiten ter unha axeitada relación co mundo que nos rodea e experimentar e expresar con plenitude os nosos sentimentos e os nosos afectos. En definitiva, ser humanos. O sea que a psiquiatría está rodeada dun halo así un pouco de misterio, non? Con respecto á opinión pública, poida que sí, pero hoxe en día a psiquiatría é unha especialidade médica, guiada polo método científico e centrada no estudio do sistema nervioso. É certo que para os nosos antepasados o cerebro era un misterio, pero é que ainda é para nós. Sirva como exemplo que unha enfermedade neurolóxica, hoxe tan coñecida como Parkinson, era considerada ainda nos anos 50, como quen di onte, pois un trastorno mental psicóxeno, que ven a ser algo así como pouco menos que inventado. Con isto quero decir que na psiquiatría, como noutros campos da medicina, o coñecemento está a avanzar prácticamente semana a semana. Entón, o que a unha xeración lle parece maxia, para os seus fillos era a ciencia. Entón, cando sabemos se nos encontramos ben? Dependemos do médico, dependemos dos nosos sentimentos, un pouco, como o facemos aí? Non é así, por fortuna non toda a enfermidade. En moitas ocasións, sobre todo nos problemas afectivos, dos sentimentos, o fundamental é o grado no que se experimenta a emoción ou o malestar, a cantidade. É dicir, todos podemos, debemos, estar ás veces tristes ou nerviosos, e sentir eso non ten por que ser un trastorno. No caso da tristeza, existe unha tristeza que é normal, que é a que todos experimentamos cando perdemos a un ser querido ou cando sufrimos unha ruptura de parella. É algo molesto, pero non é unha enfermidade. En cambio, noutras ocasións, esa tristeza pode ser demasiado grande ou duradeira e pode pasar a ser patolóxica. Por exemplo, imaginemos o caso dun home que veña de sufrir unha separación. Ao principio, a familia e os amigos notaron o triste, e iso é normal, todos o consideramos lóxico. Pero agora xa pasaron 3 meses, e el segue igual ou peor. Non sae da casa, case nin da cama, e se sae, obligado. Deixou as aficións de ver o fútbol. Cando a familia vai visitalo, pois notan que non se asea ou que deixou de afeitarse. Tamén ven que está moi delgado, que perdeu moito peso. El di que non ten fame ou que non ten gaña de cociñar. Cando a familia lle fala, notan que está máis calado, moito máis ensimismado, ou que está aínda dándolle voltas sen parar o que pasou. Pois ben, toda esta descripción que acabo de facer componse de síntomas típicos dun episodio depresivo, dun trastorno psiquiátrico serio que é necesario tratar. Se este caso fose real e se del non sai acudir ao médico, deben ser a familia ou os amigos os que llo digan e os que busquen axuda. E ca ansiedade pasaría algo parecido, entón? Parecido. Todos nalgúnha ocasión estivemos preocupados, nerviosos, ansiosos, e quen nos estea a ver e algunha vez teña feito exames sabe o que é. Esa ansiedade non ten por que ser mala, porque en orixe é un reflexo adaptativo do organismo para que estemos alerta, máis expertos, preparados para unha nova situación, para o que poida pasar. Ocorre que hai quen sofre isto con demasiada intensidade, tanta que é intolerable e afecta a súa vida diaria. Pode ser un trastorno de ansiedade. Usando outro exemplo, neste caso dunha muller que este preparando unha oposición e que este demasiado preocupada polo exame, a ela non só lle está a costar dormir, senón que leva 3 ou 4 días sen pegar ollo. Nótase tan tensa que ten moitos máis dores de cabeza do habitual, ou mareos, e nota as espaldas ou os ombreiros moi contracturados. Sinte ás veces como unha presión no peito que lle resulta molesta, e está adelgazando demasiado porque ten como un peso no estómago que lle cerra a fame. Na casa, a familia, din que está moito máis irritable do normal, din que ela non é así. E ela mesma quere, digamos, calmarse, pero non é capaz de cortar. Trata de relaxarse, pero a cabeza segue a darlle voltas co exame. Pois todo isto é típico dun cadro de ansiedade serio. Tamén nesta ocasión compre buscar axuda para que frealo canto antes e que ele, entre outras cousas, poda rendir a estudiar. Entonces, eu entendo que, polo que nos conta,
ou necesidade de tratamento, ou necesidade de buscar consulta, dependería un pouco do grau de sufrimento de cada un. Exacto, Carlos. Facendo un símil co aparello digestivo e aproveitando que vimos de festexar o San Froilán, pois se despois de disfrutar dunha comida copiosa nas casetas notamos o estómago pesado, pois non se nos ocurrirá ao médico, ben podemos supoñer de que se trata. En cambio, se despois notamos unha dor moi intensa, cólica, vomitamos, nos notan pálidos e débiles, pois, intuímos que é o momento de acudir ao médico, de buscar axuda. E no caso da psiquiatría, esta axuda é a psicoterapia e máis os fármacos. Falando de fármacos, non dá a impresión de que se recetan moitos fármacos? Iso é verdade ou é unha cousa... É certo que fármacos como o lorazepam ou o alprazolam están entre os 10 máis prescritos. A miña opinión é que non debemos recetar por recetar. A psiquiatría ocúpase en algúns casos de trastornos moi graves, ás veces crónicos e incapacitantes, como a esquizofrenia, as depresións psicóticas, o trastorno esquizoafectivo. As persoas que padecen un trastorno mental grave deben recibir tratamento farmacolóxico, xeralmente con antipsicóticos ou estabilizadores do ánimo, e necesitan da súa toma para controlar a enfermidade. Nestes casos é indiscutible a utilidade e a necesidade dos fármacos. En cambio, noutros, como trastornos depresivos leves ou de adaptación, pois hai que fiar máis fino, e ter en conta a situación e ao grau de malestar do que falamos antes, porque poida que as pastillas aquí non solucionen o problema. Para ese home separado e para esa muller opositora o tratamento é necesario. Pero, en cambio, ás veces compre ter unha atitude máis conservadora e optar por facer cambios na vida, no traballo, na rutina, ou simplemente por deixar correr o tempo e agardar a que se vayan normalizando as emocións. Eu non quero dicir que nestes casos os fármacos sean inútiles, senón que ao mellor non van a producir o efecto que espera quen o recibe. Se, por exemplo, unha persona vai ao médico dicindo estar tremendamente triste porque onte lle morreu o can, un antidepresivo non lle vai a resolver a situación. As pastillas non van resucitar o can, nin o marido, se é o caso, e tampouco van quitar a hipoteca de diante. Nestes casos, os fármacos poden axudar a sentir menos ansiedade física, a dormir mellor, a que, como decimos en Lugo, a cabeza traballe menos, pero, como é lóxico, non van a ir máis alá. Eu creo que parte da visión de que os fármacos non valen para moito nace de que os toma sen motivo. Sin embargo, sí que parece que hai unha visión así máis comercial da psiquiatría, que é iso que o que busca é un pouco ofrecer sempre a felicidade, ou encontrarnos ben. Iso é así ou... Penso que esa definición é demasiado simple, tanto que é equivocada. A mente é tan complexa que sería incluso un problema determinar que é a felicidade, ou que é ser feliz. Sería unha labor máis cercana á filosofía que á medicina. E aínda conseguindo, atoparíamonos con que existen na vida real enormes contradicións, como que nas persoas poden coexistir a ledicia e o sufrimento, ou a felicidade e a pobreza. Un exemplo moi claro destas contradicións aparentes dás en Hawái, nos Estados Unidos de América. Hawái, cálido, paradisíaco, pois é o segundo estado do país nos índices de felicidade, que tratan de medir o bienestar persoal e a prosperidade. Pero tamén Hawái, por outro lado, e ao mesmo tempo, é o quinto dos 50 en porcentaxe de suicidios. Poden parecer extremos moi separados, pero en cambio existen xuntos. A fórmula da felicidade non é senxela, entonces? Para nada, para nada. Xa non é que un mesmo non saiba ás veces o que necesita para ser feliz, senón que cando alguén cree que o sabe, acadar iso non lle vai a conseguir ou a garantizar a felicidade. Por exemplo, é fácil que últimamente envidiemos a situación socioeconómica de países europeos dos ricos, como Suecia, Dinamarca, Holanda. Alguén en España pode pensar que ali sería máis sinxelamente feliz, pero debe saber que en calquera destes tres países os seus habitantes sofren máis trastornos depresivos que en España. Oficialmente, eles teñen máis tristeza da patolóxica que a nós. Ou outro exemplo, creo que moi significativo. Cando se fala no noso país dos problemas da educación, só é poñerse como un referente dun sistema educativo de éxito o de Corea do Sur. Poida que moitos pais e nais daqui quixeran para seus fillos o de alá, e lles pareza que co sistema de alá a felicidade podría estar máis próxima. O que quizáis non saben estes pais é que os rapaces coreanos se suicidan o triple que os españois. E quizáis tampouco saben que Corea do Sur é o país do primeiro mundo coa maior taxa de suicidios. E falando desto do suicidio, parece que antes, polo menos, os medios de comunicación ocultabas un pouco isto do suicidio, non gustaba expresarlo, máis que nada porque tiñas medo a que se incitara
que se incitara máis ao suicidio. Eso ahora parece que está cambiando, non? Parece que ahora que os medios de comunicación parece que o suicidio parece que interesa máis publicitalo e comentalo. Sí, o suicidio é un asunto, ou máis que un asunto, unha realidade triste. O suicidio é unha causa de morte non natural que nos ven acompañando como seres humanos desde sempre. É un fenómeno moi complexo, multifactorial, que ademais ten unha peculiaridade, que é que só estar unido ao silencio ou aos silencios, porque penso que son dous. Un deles é o silencio das familias afectadas, que está moi relacionado co estigma da enfermidade mental, co medo á falta de entendemento do resto dos veciños e da sociedade. Na nosa terra influen moito tamén as crenzas, a visión religiosa, que provoca nas familias incluso vergoña ou culpabilidade. Unha mostra moi clara deste silencio tan íntimo témolo precisamente dentro das propias familias, nas que é frecuente comprobar como se oculta dunha xeración a outra o que pasou, como se garda como algo segredo ou maldito que non convén recordar nin contar. Entón, pode que algún membro da familia ignore como faleceu realmente aquel tío do pueblo, ou si o saiba pero de oídas e sen coñecer detalles. Hai silencio. E outro silencio coido que é o dos medios de comunicación, que viñeron seguindo durante décadas unha estrategia de consideralo tabú. Temíase o efecto contaxio, que é o medo a que informar dun suicidio provocase comportamentos de imitación en persoas vulnerables. Resulta que fai anos, en Austria e en Xapón, informaron dun xeito, demasiado sensacionalista acerca duns casos e producironse a continuación suicidios semellantes. E aí naceu o temor. Ocorre que, anos despois, o repaso das estadísticas mostrou que a cantidade de suicidios non se vira entonces verdadeiramente afectada, non aumentara. Por así decirlo, aquela xente, por desgracia, xa tiña decidido acabar ca súa vida en calquera caso, e simplemente escolleu un método que estaba de actualidade, ou ainda que sone mal decirlo, de moda. O que si deixan ver as estadísticas é que se exagerou o efecto contaxio e que a estrategia do silencio nos medios non foi útil a longo prazo. Así que eu creo que ningún dos silencios é beneficioso. O sea que o que se busca é visualizar un pouco máis o suicidio. Exactamente, Carlos. Agora comeza a considerarse non só que non é contraproducente a comunicación, senón que pode ser un altavoz positivo, unha ferramenta de prevención do suicidio. Entón, poden axudar feitos como tratar o suicidio sen sensacionalismo e sen buscar culpabilizacións, tratarlo evitando ofrecer explicacións simplistas e buscando recordar a súa gran complexidade, tratarlo interpretando as estadísticas con coñecemento e con cautela, en definitiva, sendo máis que nunca informativos e educativos. O sea que, desde aquí, desde o noso programa, tamén nos competiría un pouco esa labor divulgativa do suicidio, non? Penso que sí. De feito, sei que hoxe estou falando bastante do suicidio, pero considero necesario. E un motivo é a magnitude das cifras. Os datos máis recentes disponibles en España son do ano 2014. Case 4.000 persoas faleceron por suicidio. Poden parecernos moitas ou poucas, pero se o comparamos con números que non sonan máis, como os falecidos en accidente de tráfico, pois son o dobre. De feito, o suicidio é a principal causa de morte non natural en España. E entre a xente nova é a primeira causa de morte, a primeira, contándoas todas. Por iso coido que visibilizar é básico. Mira, Carlos, vou poñer o suicidio en perspectiva, comparando con un fenómeno tamén moi triste, pero que goza dunha excelente visibilización, que abre noticieiros, as mortes por violencia de xénero. Foron 57 ao longo do ano, frente a 4.000, 60 veces máis. Eu sei que ningunha morte vale máis que outra, pero este é un exemplo, outro máis, do silencio. Pode axudar a psiquiatría a prevenir ou a facer algo aí no papel este de suicidio? Por suposto. Temos o deber de informar de que o suicidio, en certos casos, se pode previr. Como en outras situacións, existen factores de risco. E de todos eles, aquí o principal é padecer unha enfermidade mental. Considérase que ata o 90% das persoas que falecen por suicidio padecían unha doenza psiquiátrica, a maioría un trastorno depresivo. Isto que quere decir que o suicidio é tamén unha manifestación, como un síntoma dunha enfermidade, e que, por tanto, esta enfermidade se pode previr ou curar. Entón, da mesma maneira que ocultar enfermidades como o SIDA ou como o cancro non é beneficioso para a detección e o tratamento de quen as sofre, tampouco ignorar o suicidio axuda a diagnosticar e curar o trastorno mental. Como sociedade debemos ser conscientes desta realidade, estar atentos a ela e non avergoñarnos de ofrecer información e axuda a quen pensemos que poida atoparse nunha situación de risco. Moi ben.
xa estamos a piques de rematar. Quería vostede añadir alguna cousa máis a nosa entrevista ou aportar algo para que o noso público o teña en conta neste contexto da psiquiatría? Gustaríame non acabar sen recordar a importancia do papel da familia e do entorno, as amistades, os compañeros de traballo, os veciños, na enfermidade mental. A diferencia de outras doenzas, a persoa que padece un trastorno psiquiátrico, sobre todo cando é grave, pode non ser consciente do que lle está a pasar, pode incluso negalo. Por iso a familia, ou quen sea que a rodea, non debe dubidar en axudar, nin ter medo de facelo. E sería peor non actuar, afastarse ou ter unha atitude como de deixalo pasar. Probablemente lle estén a facer un gran favor, un enorme favor, ao ofrecerlle a súa comprensión e promover que busque axuda. Moitas gracias, don Francisco. Aprendemos hoxe moito deste campo da psiquiatría. E nada, a vostedes, despedirnos deste programa. Vémonos para a semana que ven. E agora quédanse en maus de Laura para uns temas de nutrición saudable. Benvidos ao espazo de nutrición de hoxe. Nel vamos a falar dun grupo de alimentos como son as setas. Estamos na súa plena temporada, no outono, e este alimento garda certas características nutritivas que nos poden interesar. Por unha parte, é un alimento que vai a ter moi pouco contido en macronutrientes, que son as sustancias como son as proteínas, as graxas e os hidratos de carbono. Sin embargo, para nós ten un gran valor nutritivo. Por qué? Porque nos vai aportar unha serie de vitaminas e minerais. Como decíamos, estas vitaminas e estas minerais son importantes, sobre todo porque contén unha sustancia que é o ergosterol, que é un precursor da vitamina D, importante para o mantemento da salud ósea. Tamén vai a ter vitaminas do grupo B, como a vitamina B2 e a vitamina B3, importantes para o metabolismo enerxético, por exemplo, dos hidratos de carbono. E tamén vai a conter outros minerais de gran interés, como pode ser o iodo, o selenio ou o zinc, que por encima suelen ser minerais que poden estar un pouco deficitarios na nosa alimentación. Por outra banda, as setas teñen un gran interés tamén porque van a aportar un 93% do seu peso en auga, o que fai que sexan ideales para complementar os nosos platos. Para ver tamén outros valores que teñen as setas, témonos que centrar no seu valor organoléptico, é dicir, no sabor e aroma que van a aportar os nosos platos. Para manter estas características organolépticas, temos que ter en conta que as setas non se deben de lavar, sino que se deben de limpiar cun cepillo, pelar ou limpiar cun pano húmedo, pero nunca humedecelas en gran cantidad, porque o que se vai a producir é que se van a deteriorar moito antes e, por outra parte, van a perder as sustancias organolépticas, principalmente o aroma. Para descubrir como as podemos cociñar e incluir nos nosos platos de maneira saludable, vos deixamos co Rubén, co noso cociñeiro do restaurante Campos. Hola, buenas tardes. Estamos aquí en el restaurante Campos y vamos a hacer unos canelones de ternera con setas. Hemos escogido boletus y rebozuelos. Como la ternera, como nos tarda mucho en guisarnos, pues lo que hemos cogido lo hemos preparado. Nosotros la cogemos aquí, la cortamos pequeñita y la guisamos durante 3 o 4 horitas tras fuego lento, después la cogemos y la procesamos y hacemos una pasta que obtenemos los canelones. Los tenemos aquí ya preparados. Después las serviremos con un poquito de bechamel del mismo foie y queso San Simón. Pues haremos la bechamel de los canelones y cogeremos mantequilla, le añadiremos la harina, dejaremos que toste un momentito, que vaya cociendo para que no se note el crudo. Y el secreto de esto, pues que quede bastante ligerita, que cueza a fuego lento durante media horita tranquilamente. 30 minutos, 40 minutos a fuego lento. Así nos queda suavecita, suavecita. Ahora le añadiremos el foie. Dejaremos que funda un poquito. El foie es grasa. Y pasados unos segundos le añadiremos la leche. Transcurrido la media horita, 40 minutos, tenemos una bechamel bastante ligera a la que añadiremos un poquito de queso San Simón. Para que quede todavía un poquito más cremosa y más sabrosa. El toque ahumado le potenciará el sabor. Y ahora dejaremos que cueza un poquito más para que se funda y se homogeneice todo. Saltearemos las setas, un golpecito fuerte.
Sal, haremos un golpecito de sal. No les echaremos nada, ni ajo picado ni nada, ya que tiene suficiente fuerza la bechamel y la salsa. Y ya emplataremos. Vale, pues ya tenemos casi los canelones listos. Hemos salteado los rebozuelos, le hemos puesto la salsita de foie, la bechamel de foie con San Simón. Ya rematamos con un poquito de la salsa del jugo de guisar los canelones, que es nada más que la salsa que nos ha quedado muy concentrada. Le añadiremos un poquito más de San Simón, el mismo que hemos utilizado para la bechamel, y le daremos un poquito de color con un poquito de aceitunas negras deshidratadas. Ya aquí tenemos nuestros canelones de ternera con boletus. ¿Se aprovecha?